Pois estamos aquí en Vilar da Ponte, pertence a Ourense, que dados os problemas que temos no rural, penso que casi é dentro do país a provincia máis significativa, non? Do que foi un abandono e unha destrución total. Aquí as poucas políticas que se fixeron de cara ao rural foi enfocadas casi cara a unha gran industria cárnica e pouco máis. E supostamente iba a traer futuro á provincia e o que fixo foi destruílo. Nós pensamos que o futuro está xusto no contrario, sin excluir, quizáis, tamén por agora, grande industria, pero sí que deberían ir pensando en cambiar o seu modelo productivo. E nós creemos que o que temos que fer é cambiar o modelo de producción que temos, non? Eu personalmente, ou nós, estamos niso, porque cabe destacar que unha explotación nunca é unha persoa, senón que somos, movemos moito arredor sempre, que tamén os políticos o deberían ter en conta, non? O que hai arredor dunha explotación, hai unha familia, hai outros negocios, hai moitas cousas. E non están facendo eso, están facendo políticas, repito, exclusivamente para a grande industria, e os que intentamos loitar por outro modelo tennos abandonados. O problema é que xa nos teñen abandonados os mirmos que din escoitarnos, e que nos escoitan, non vamos a negalo. E temos ora moi claro, a porta dunhas eleccións, e creo que non vamos a ter unha vez máis ningunha labrega no Parlamento, por moito que nas listas sí que aparecen algúns, sempre sin opcións a darnos voz. E eu penso que para nós sería moi importante, porque a nosa voz non é a mesma dende a experiencia que vivimos todos os días cada un de nós, non só a dos labregos, penso que a da clase traballadora toda. Pero no noso caso, non é a mesma voz que nos daría alguén que está vivindo isto que alguén o que lle chega por nós o que facemos, non? Temos outro, na miña opinión, problema moi grande que é que xa ninguén sabe o que é o rural. Estamos vendo a todo o mundo falar do rural, no Estado español falan da España vacía esta, pero bueno, realmente en Galiza a situación non é a mesma que no Estado, pero aquí enchense a boca co rural e ningún deles sabe o que é rural. Unos ignorano totalmente, aparecen agora por as casiñas aquí no interior que as mesmas técnicas de sempre de asustar a xentiña para os votos, e os que supostamente si nos van a defender as xentes do rural entraron nunha dinámica na que o rural para eles son as grandes vilas que resisten, non? E o rural é isto. O rural non son só os servicios que se reclaman cara el, que está claro que son necesarios, senón que é xente que precisa eses servicios. E se non hai un sector productivo, un sector primario, que é o que foi o rural sempre, é imposible que veña outra cousa. E non podemos pedir uns servizos cando só temos como idea de rural vir dormir ao rural. O rural ten que volver a ser o que foi, que é producir alimentos. Xa non vamos a entrar no tema que houve en tempos de grandes artesáns e profesións, porque, bueno, tecnoloxía, etc., veo a sustituílos, pero os alimentos sí que siguen a producir na terra. É surrealista que estemos tendo un tráfico aéreo, de barcos, etc., etc., petados de alimentos, e aquí a terra que os producía totalmente abandonada, non? E penso que as políticas que se fixeron foron encaminhadas a eso. Incluso estou seguro que foi adrede. O sea, a despoboación do rural foi feita a propósito, e eu estou seguro porque vamos vendo en que se van ocupando as terras, non? O servicio de 3-4 grandes empresas, que non son máis, e aí vai quedando. Eu sempre dixen, e estou cada vez máis convencido, que o único xeito de cambiar isto somos nós mesmas, todas, como labregas e como consumidoras. E temos que chegar á xente, nós. Por todo o que acabo de decir, políticamente van nos dar moi pouquiña voz. Por desgraza, xa vivimos partidos, gobernos alternativos á dereita, non foron para tirar foguetes de cara ao rural, por iso que vexo indispensable que sexamos nosas que fagamos, non? Sacrificar xa do pouco tempo libre que temos para chegar á xente,
concienciala, sobre todo decirle que estamos aquí, que queremos seguir aquí e que queremos ser máis. Non só vexo importante o tema de concienciación de cara ao cambio no consumo, que sí que se empeza a ver, aínda que moita xente está caindo na trampa esta do capitalismo verde, de certificados e demais. Carrefour ten os seus estantes xa solo para produto ecolóxico, Mercadona tamén, ao final eles adiantanse a nós. E é unha tontería tirarnos un certificado se non sabemos o que hai detrás do certificado, non? Eso temos que fer nós, explicarle á xente que é o que hai detrás de todo o que están comendo. Explicarle que a nosa experiencia, que hai xeitos de producir distintos, sin ser necesariamente certificados, simplemente distintos. E poden estar consumindo produtos certificados como ecolóxicos ou bio ou chama X, xa 2000 nomes que teñen, cun xeito de producir moi similar ao convencional, cuns impactos moi moi similares. En moitas ocasións casi solo están cambiando os insumos, non? Uns por outros. E vexo, é importante e indispensable facelo nós. E por outro lado, que quizáis tivo moito que ver ca destrución do rural, isto a nivel Estado español e aquí tamén, e debemos traballar ca xente nova para que vexan isto como unha opción real de que se pode vivir disto, non? Aparte de vivir, aí vamos ter o problema de toparnos co que o estado este do bienestar que nos venderon, non? E puxéronnos unhas preferencias na nosa vida que quizáis, non sei como explicálo, quizáis non son o reflexo de vida como tal, o que nos venderon como, non? Explicarlle á xente nova, traballar moito ca xente nova sobre iso, que se pode vivir do rural, é que hai que dignificálo, hai que deixarse a idea do que o rural é a última opción. A maioría das explotacións que estamos traballando hoxe, sobre todo nuns modelos, digamos, é que non me gusta entrar en etiquetas, pero si nuns modelos que tiran bastante ao contrario do sistema máis convencional ou do sistema en si, somos xente que vimos moitas veces doutros traballos e doutras profesións que podíamos seguir tendo a día duxo perfectamente. Seguramente, pois, incluso con os ingresos económicos mellores, etc., etc. Pero non queremos. A xente nova ten que, cando menos, coñecer esa opción de que o rural non é menos que outra profesión. De cara á vida dun mesmo é moito máis, e de cara ao que se debería entender como rural é indispensable. Eu ainda outro día intentaba explicarlle a unha persoa que o rural non é ter as casas arranxadas, non? Aquí, por exemplo, en Vilar, temos sorte que a día de hoxe casas a caer casi non hai, pero estamos 4 veciños. Que se adiquen á producción, non? Que son eu e a miña familia e a miña parella que me axuda. E realmente o rural, como conxunto, depende do sector primario. Por que? Porque aí temos unha poza que se a día de hoxe nós non usáramos para regar, pois estaría sin limpar, quizá irse a derruída e seguramente hasta tupido o manantial. Ali temos unha fonte que o mismo, se as veciñas non a utilizáramos para beber e para regar, acabaríase. Nesta poza e nesa fonte temos unha biodiversidade da hostia. E máis, desde que nos estamos a producir, vemos que vai en aumento. Aí ves que se a natureza respetas, si vai recuperando o equilibrio e a soliña pouco a pouco, non? Aí temos ras, temos gardafontes, ou tritóns, como os conoce máis a xente, na outra fonte o mismo, nas outras pozas que hai por o pobo igual, e nos nosos cultivos cada vez hai máis paxariños, o que che axuda xa que a maioria de pragas, e iso só é grazas a que estamos a producir. Entón, o que intento explicar, o rural é todo iso. Non é virse a vivir por rural sin máis. No momento en que haxa unha cadea boa de explotacións producindo no rural, si vamos precisar de máis xente dedicándose a outras cousas. Pois o que antiguamente faían falta cesteiros, pois porque faían faltar cestas, pois a mellor a día duxe pode ser que nos faga falta un xestor, non?
para que nos leve o... Pero sin que estemos produciendo é imposible. Sí. Excúsanlle dar voltas a... Que está ben, non? Toda a axuda que dien está ben, pero axudas á restauración, axudas a unha cousa, a outra... O que tens que axudar é a sentar xente no rural. E a xente para que estee todo o día no rural, ten que ter de que vivir no rural. E tú, unha vez que teñas establecidas outra vez nos povos comunidades de xente xeitosas, varie ter que ter os servicios, sí ou sí. A día de hoxe é loitar contra un paredón, loitar por servicios, porque pa quen? E o que moita xente non asume por a desconexión xa total que hai entre as cidades e o rural é eso. O rural ten que volver a producir. É o que fixo sempre e é o que ten que fazer. E non do xeito que se vendeu, está claro. Esas grandes granxas, esas grandes terras de monocultivos, non trouxo máis xente. Ao final destruíuna. A maioría das xentes das grandes granxas e todo isto viven en grandes vilas ou na cidade. Entón, temos que traballar cara outro modelo. E temos que traballar cara el nos, porque, insisto, políticamente non nos están a axudar. Por moito que nos escoiten, eles... Todos os partidos entraron nun bucle de loita por voto para chegar a eses postos de poder. E o voto, claro, non está no rural. Entraron nun círculo que se está mordendo sempre a cola, non? Aquí non hai votos, entonces sí, vamos a darle algo de voz, pero sin moito esforzo. E é porque é indispensable que o fagamos nós. Porque é indispensable cousas como esta campaña do sindicato, non? De poñer o rural sobre a mesa. E non só sobre a mesa para comer, senón sobre a mesa... da política máis institucional e sobre a mesa de todas. A xente ten que coñecer a realidade do rural e ten que coñecer o que é o rural. Porque insisto neso, xa non sabemos que é o rural. Moita da xente que está vivindo no rural non sabe o que é o rural. O rural é moito máis que casas arranxadas e camiños acementados. O rural é todo o que rodea eso. Toda a biodiversidade que hai, todas as relacións que hai entre a biodiversidade e as persoas que aí estamos, todas as relacións que hai cas tradicións. Con moitas podes estar máis ou menos de acordo, pero estuveron sempre aí, como mínimo, alias que respetar. Ca desconexión total que hai a día duxe da maioría das xeracións xa que están nas cidades co rural, é complicado. Entón, nada, temos o que facer nós, esperemos que a campaña o consigamos e, sobre todo, que esta campaña se prolongue hasta que o consigamos.